Ola, eu son Fernando Malvar, son o presidente da Comunidade Enerxética de Buchabade e vou vos explicar o noso proxecto. Así que en Buchabade temos a sorte de contar cunha propiedade colectiva de máis ou menos 200 hectáreas que nos dan uns dividendos cando temos talas de madeira, como é a que tivemos este ano 21, e podemos financiar, en este caso, unha comunidade enerxética para poder facer autoconsumo compartido en rede a todo o pueblo, non? De Buchabade. Somos 75 comuneiros que vamos a poder disfrutar desto. Vamos a montar uns 100 kilovatios de potencia en riba da nave que ve desde Trasmiña. Isto vai a poder proporcionar un ideal, un óptimo de autoconsumo duns 1500 kilovatios hora ano. Así que, bueno, en algunhas casas se quedará corto. Permitiremos, ou vamos a dar a opción, de que algúns comuneiros aporten pois diñeiros, capital propio para poder financiar un pouquiño máis de superficie fotovoltaica que permita gozar de máis autoconsumo, non? Bueno, agora invítovos a que coñezades algún dos participantes en esta comunidade de montes e en esta comunidade enerxética. Hola, buenas, soy presidente de la Comunidad de Montes de Buchabá y estamos muy ilusionados con la comunidad energética, con colaborar económicamente y con fundarla, digamos, con la colaboración de 70.000 euros que hacemos. En principio, pues yo creo que es una iniciativa muy buena. Eu son Joaquín, veciño de Buchabade, comunero e integrante na comunidade enerxética, na que participo como secretario. Eu son Marisol, son secretaria da Comunidade de Aguas de Buchabade e participo tamén na comunidade enerxética. Soy Pedro, comunero da Comunidade de Montes e de energéticas. Son de Loros Malvar Parada, son da comunidade de Buchabá. Ola, eu son da comunidade de Montes. Quero participar no tema ese enerxético que estamos aí preparando. Ola, son José Ángel Vázquez Meijón, son comunero de Buchabade e participo na comunidade enerxética. Pois temos moita ilusión para ganar algún dos premios que dades en Xerminador Social para poder pagar un pouquiño máis de autoconsumo para os veciños de Buchabade que non teñen a posibilidade de pagarse esas vetas das que falamos antes para poder gozar de un pouquiño máis de enerxía gratis. Eso é o que faríamos co premio, en todo caso. Gracias.